Toma 16. Víctor comendo unha hamburguesa, lentamente. 5 e acción. Mal, moi mal. Pero que faz, Paspao? Que xeito ese de comer? Que pensa, que temos todo o día para ver como comes unha puta hamburguesa? Máis rápido. Se non hai nada, me dixetes que comer o máis amodo posible. Eu. Ou ti és idiota e non és capaz de cumprir unha simple orde ou me estás desobedecendo, E espero que non sexa o segundo polo teu ben. Espabila! E ti, da claqueta. Fai algo ben por unha vez, así podes. Moi ben, vale. Como rey. Si quieres que otro trabaje, ¿no? Sí. Con esto te debes aprobar, claro. ¿No? Estou che falando. E esta merda non vai chaval ni preescolar, entendes? Toma de estar. É toda merda, que che dicindo. Isto non vai chaval de 5 anos. Entendes? Es que é normal, a tua edad, un tío de cuarto, tal vez, a mí. Sí, pero é normal. ¿No? Pase. Hola, bos días. Son Manu, un alumno de Jacinto Iglesias. Sei que che parece rara a miña visita, pero tiña algo que propoñerche. A mí? Por que? Se non nos conocemos. Sí, bueno, xa o sei, pero sei que estás a gravar unha película con Jacinto e tamén sei que non che está tratando moi ben, como o resto de nós, e quería propoñerche unha vinganza. Unha vinganza? Contra Jacinto Iglesias? Sí, unha pequena vendetta. Mira, conto o plan.